A continuación, vostede vai ver unha reportaxe dúas veces seguidas. Tome as notas que precise. Andorra galega é como moitos califican o Couto Mixto. Couto Mixto que hoxe é o obxectivo da nosa guía secreta. Xurxo, que é o Couto Mixto? Por que lle chaman Andorra galega e onde está? Pois mira, o Couto Mixto está en Ourense, no límite xa con Portugal. De feito, o Couto Mixto abranguía na súa época, cando existía xurídicamente, unha parte de Portugal, non? Unha pequena parte de Portugal. Está na zona limiá, chámanlle o Couto Mixto, chámanlle Andorra Galega, ou, bueno, Andorra Galega, se recorda ou lembra a Andorra Galega porque hasta finales do século XIX era unha zona compartida tanto por Portugal como por España. Alí gobernaba o obispo de Ourense e máis o duque de Braganza. Pero bueno, de todo isto realmente quen sabe é Luis García Mañá, que é o comisario de policía, un home polifacético, historiador, nativo daquelas zonas, é realmente o gran erudito desto, é o que nos vai acompañar en este viaxe. O Couto Mixto foi unha terra de ninguén, unha terra de contrabando, unha terra de confíns, onde nin Portugal nin España, entón reinos, tiña unha xurisdicción directa. Un lugar donde xentes de distinta procedencia se acubillaban históricamente, incluso con dereitos, con privilexios tan sobraceiros como pode ser o dereito de asilo. O Couto Mixto ubícase a cabalo dos concellos de Baltar e de Calvos de Randín, na provincia de Ourense, ámbolos os dous. En Baltar está Meaus, e en Calvos de Randín, Santiago e Rubiás, que son as tres aldeas, Meaus, Santiago e Rubiás, que forman o Couto Mixto. Dicir, que son os homes de acordo? Os homes de acordo é parte da súa estrutura de goberno. Polo tanto, a súa estrutura de goberno baseábase en tres pezas fundamentais. Unha, o xuiz gobernativo e político que estaba auxiliado polos homes de acordo que se escollían por cada unha das tres aldeas. E, para executar as decisións executábaas o vigario de Mes, que era un home no que recaía a función de ir aquí e acolá a determinar, a corrixir, a ordear, a dar instruccións para que, digamos, as tres aldeas camiñasen polo camiño da corrección. Arca das Tres Chaves é algo moi vinculado a todas as tradicións do Couto Mixto. Bueno, era unha arca donde se guardaban todos os documentos relacionados co Couto Mixto, non? Tiña tres chaves porque cada unha das chaves as guardaba os homes de acordo, que eran os, digamos, os segundos, despois do obispo e do duque, eran os segundos que gobernaban a zona, non? Entón había os tres homes de acordo, cada un guardaba a súa chave e así non había maneira de que ningún poidera, digamos, mangonear na arca sin consentimento dos outros, non? Era, digamos, unha democracia bastante participativa, non? A que alí existía. Na iglesia de Santiago consérvase a arca das tres pechaduras. A arca das tres chaves. Das tres chaves. As tres chaves. Por que tres chaves? Pois porque era o sistema antigo que conserva cada unha das chaves está conservada por un dos homes de acordo. Sin a presencia de todos os eles non se pode abrir. Por lo tanto, cada chave corresponde a unha aldea que é a súa depositaria. Dentro da arca, históricamente, conserváronse as concordias, os documentos, os privilexios. Temos recuperado unha boa parte desa memoria histórica, incluso copias de documentos dos arquivos do Ministerio de Asuntos Exteriores e do Arquivo Histórico Nacional, copias, evidentemente, e vamos metendo alí todo aquelo que volva a ser parte desa historia, desa autoestima daquela xente do Couto Mixto. Nós o que tratamos é de recuperar sobre todo a memoria histórica, a autoestima daquela xente que queda alí. Xa a maioría deles moi vellos ou vellos, xente, un pobo que vai esmorecendo, e que vai esmorecendo porque os reinos daquela de España e Portugal en 1864 quixeron que desapareceran, porque era por ser diferentes, por ter unhos privilexios que hoxe farían que ese territorio se achegara moito máis ao que é Andorra ou que é un dos grandes principaos, por suposto, cunha economía moito máis bollante e non un lugar casi tocado de morte como é o que neste momento é o Couto Mixto. Falando dun lugar instalado na raia con Portugal, é inevitable falar da gran actividade comercial que Tivo este lugar e imagino que moi vinculado ao contrabando, non? Efectivamente. Esa é a zona, a Ría Seca, é a zona, bueno, pois donde non se sabía moi ben as vacas en que lado estaban, porque alí realmente esa raya imaginaria non existía sobre o terreno, non? Pero era precisamente no pobo de Meaus, un dos tres pobos que forman o Couto Mixto, donde incluso chegou a haber, pois, un banco, chegou a haber alí grande actividade comercial. Pero esta era, dis que era unha terra de contrabando, non? De café, de vacas... De... Pois foi sempre desde tempos moi remotos, ahora xa non hai contrabando, non? Desapareceu todo coa abertura das fronteiras e eso. Pero posiblemente que sobreviviuse por de toda a zona sempre, pois, co sustento do contrabando. Comercializouse pois desde contrabando de café, bacalao, plátanos. En principio non era contrabando porque tiña libre mercado conectado por o camiño privilexiado, pois pasábase libremente a mercadoría dun sitio pa outro. O sea que tiña o privilegio porque non apresuraban como contrabando. Podíache dicir cousas tan curiosas como a penicilina. Un dos puntos polos que penetrou de forma importante foi por aí. Moitos se salvaron de morrer de infeccións gracias á penicilina que en España non había ou había moi dosificada, viña vía Portugal, atravesou o Couto Mixto. A aldea, por exemplo, de Meaus, todavía se ve completamente a estrutura comercial. Esta é a casa do xuez. De eso, esta son Pero isto foi un banco. Foi un banco e foi sastrería. Sastrería tamén. Tamén. Isto era como unha garita que tiña, non? Eso Para, é, de sí. vixilancia. De vigilante, aínda ten aí para sacar as escopetas uns buratos que ten aí así. Este é un comercio aquí tamén moi importante e era Correos tamén. Este edificio Correos. Sí, que chamamos Anicetos. Pois esta casa era moi importante porque tamén tiñan uns escondites que tiñan aí pasado, que era un contrabando moi grande entón, porque eran as neveras que había entón. Entón eran as verdadeiras neveras, era sal. Viñan de Zamora a comprar aquí a sal e os tintes, sedas que aínda viñan de Lisboa, que viñan a través que desembarcaban en Lisboa e viñan por a través de hasta Braganza, Vilarreal, todo por aí, Chaves, e viñan aquí e viñan comprar aquí as sedas tamén. Coa integración de España e Portugal na Unión Europea, esta fronteira que vivía fundamentalmente do contrabando, evidentemente esmoreceu no aspecto do tráfico de mercadurías, non? Entón queda unhas aldeas moi, moi mortas, moito máis pola parte española, porque foi abandonada completamente a agricultura, mentres que en Portugal todavía siguen conservando explotacións. Eles aprovéitanse do que nós estamos neste momento en Galicia deixando de traballar. Andorra galega é como moitos califican o Couto Mixto. Couto Mixto que hoxe é o obxectivo da nosa guía secreta. Xurxo, que é o Couto Mixto? Por que lle chaman Andorra galega e onde está? Pois mira, o Couto Mixto está en Ourense, no límite xa con Portugal. De feito, o Couto Mixto abranguía na súa época, cando existía xurídicamente, unha parte de Portugal, non? Unha pequena parte de Portugal. Está na zona limiá, chámanlle o Couto Mixto, chámanlle Andorra Galega, ou, bueno, Andorra Galega, se recorda ou lembra a Andorra Galega porque hasta finales do século XIX era unha zona compartida tanto por Portugal como por España. Alí gobernaba o obispo de Ourense e máis o duque de Braganza. Pero bueno, de todo isto realmente quen sabe é Luis García Mañá, que é o comisario de policía, un home polifacético, historiador, nativo daquelas zonas, é realmente o gran erudito desto, é o que nos vai acompañar en este viaxe. O Couto Mixto foi unha terra de ninguén, unha terra de contrabando, unha terra de confíns, onde nin Portugal nin España, entón reinos, tiña unha xurisdicción directa. Un lugar donde xentes de distinta procedencia se acubillaban históricamente, incluso con dereitos, con privilexios tan sobraceiros como pode ser o dereito de asilo. O Couto Mixto ubícase a cabalo dos concellos de Baltar e de Calvos de Randín, na provincia de Ourense, ámbolos os dous. En Baltar está Meaus, e en Calvos de Randín, Santiago e Rubiás, que son as tres aldeas, Meaus, Santiago e Rubiás, que forman o Couto Mixto. Dicir, que son os homes de acordo? Os homes de acordo é parte da súa estrutura de goberno. Polo tanto, a súa estrutura de goberno baseábase en tres pezas fundamentais. Unha, o xuiz gobernativo e político que estaba auxiliado polos homes de acordo que se escollían por cada unha das tres aldeas. E, para executar as decisións executábaas o vigario de Mes, que era un home no que recaía a función de ir aquí e acolá a determinar, a corrixir, a ordear, a dar instruccións para que, digamos, as tres aldeas camiñasen polo camiño da corrección. Arca das Tres Chaves é algo moi vinculado a todas as tradicións do Couto Mixto. Bueno, era unha arca donde se guardaban todos os documentos relacionados co Couto Mixto, non? Tiña tres chaves porque cada unha das chaves as guardaba os homes de acordo, que eran os, digamos, os segundos, despois do obispo e do duque, eran os segundos que gobernaban a zona, non? Entón había os tres homes de acordo, cada un guardaba a súa chave, e así non había maneira de que ningún poidera, digamos, mangonear na arca sin consentimento dos outros, non? Era, digamos, unha democracia bastante participativa, non? A que alí existía. Na iglesia de Santiago consérvase a arca das tres pechaduras. A arca das tres chaves. Das tres chaves. As tres chaves. Por que tres chaves? Pois que porque era o sistema antigo que conserva cada unha das chaves está conservada por un dos homes de acordo. Sin a presencia de todos os eles non se pode abrir. Por lo tanto, cada chave corresponde a unha aldea que é a súa depositaria. Dentro da arca, históricamente, conserváronse as concordias, os documentos, os privilexios. Temos recuperado unha boa parte desa memoria histórica, incluso copias de documentos dos arquivos do Ministerio de Asuntos Exteriores e do Arquivo Histórico Nacional, copias, evidentemente, e vamos metendo alí todo aquelo que volva a ser parte desa historia, desa autoestima daquela xente do Couto Mixto. Nós o que tratamos é de recuperar sobre todo a memoria histórica, a autoestima daquela xente que queda alí. Xa a maioría deles moi vellos ou vellos, xente, un pobo que vai esmorecendo, e que vai esmorecendo porque os reinos daquela de España e Portugal en 1864 quixeron que desapareceran, porque era por ser diferentes, por ter unhos privilexios que hoxe farían que ese territorio se achegara moito máis ao que é Andorra ou que é un dos grandes principaos, por suposto, cunha economía moito máis bollante e non un lugar casi tocado de morte como é o que neste momento é o Couto Mixto. Falando dun lugar instalado na raia con Portugal, é inevitable falar da gran actividade comercial que tivo este lugar e imagino que moi vinculada ao contrabando, non? Efectivamente. Esa é a zona, a Raia Seca, é a zona, bueno, pois donde non se sabía moi ben as vacas en que lado estaban, porque alí realmente esa raya imaginaria non existía sobre o terreno, non? Pero era precisamente no pobo de Meaus, un dos tres pobos que forman o Couto Mixto, donde incluso chegou a haber, pois, un banco, chegou a haber alí grande actividade comercial. Pero esta era, dis que era unha terra de contrabando, non? De café, de vacas... De... Pois foi sempre desde tempos moi remotos, ahora xa hai, xa non hai contrabando, non? Desapareceu todo coa abertura das fronteiras e eso. Pero posiblemente que sobreviviuse por de toda a zona sempre, pois, co sustento do contrabando. Comercializouse pois desde contrabando de café, bacalao, plátanos. En principio non era contrabando, porque tiña libre mercado conectado por o camiño privilexiado, pois pasábase libremente a mercadoría dun sitio pa outro. O sea que tiña o privilegio porque non apresuraban como contrabando. Podíache dicir cousas tan curiosas como a penicilina. Un dos puntos polos que penetrou de forma importante foi por aí. Moitos se salvaron de morrer de infeccións gracias á penicilina que en España non había ou había moi dosificada, viña vía Portugal, atravesou o Couto Mixto. A aldea, por exemplo, de Meaus, todavía se ve completamente a estrutura comercial. Esta é a casa do xuez. Eso, estas son Pero isto foi un banco. Foi un banco e foi sastrería. Sastrería tamén. Tamén. Isto era como unha garita que tiña, non? Eso Para, é, de vixilancia. De vigilante, aínda ten aí para sacar as escopetas, uns buratos que ten aí así. Este é un comercio aquí tamén moi importante e era Correos tamén. Este edificio Correos. Sí, que chamamos Anicetos. Pois esta casa era moi importante porque tamén tiñan unhos escondites que tiñan aí pasado, que era un contrabando moi grande entón, porque eran as neveras que había entón. Entón eran as verdadeiras neveras, era sal. Viñan de Zamora a comprar aquí a sal e os tintes, sedas que aínda viñan de Lisboa, que viñan a través tal, que desembarcaban en Lisboa e viñan a través de hasta Braganza, Vilarreal, todo por aí, Chaves, e viñan aquí e viñan a comprar aquí as sedas tamén. Coa integración de España e Portugal na Unión Europea, esta fronteira que vivía fundamentalmente do contrabando, evidentemente esmoreceu no aspecto do tráfico de mercadurías, non? Entón queda unhas aldeas moi, moi mortas, moito máis pola parte española, porque foi abandonada completamente a agricultura, mentres que en Portugal todavía siguen conservando explotacións. Eles aprovéitanse do que nós estamos neste momento en Galicia deixando de traballar.